Andamos coxos da linguaxe. Coidado, que será discapacitado, pero é moi listo. É unha frase que teño escoitado bastantes veces. De feito, tanto referida a adultos como referida a nenos con diferentes tipos de discapacidade. É bastante habitual, polo menos no meu entorno. A frase que máis nos repetiron era que non se lle notaba. Digo, que non se lle ten que notar, porque non é diferente. Simplemente ten que adaptarse de outra forma que os demais, nada máis. Como che fan sentir? Fai sentir moita incomprensión. Tomar do lado positivo, realmente eso é unha simple frase, nada máis. E se tomar do lado negativo, si te doi porque coñeces outros casos e si genera un problema despois. Antes, agora non sei, ainda agora creo que peor, pero se dis que a nena ten un TEA ou tal, xa lles cambia a intención que tiñan contigo. Eu penso que o resumo é que te fai sentir moito máis desprotegido, moito máis pequeno, moito menos comprendido. Por que credes que a xente di este tipo de frases? Esta frase en concreto eu penso que ven dunha crenza moi arraigada, non? De que sobre todo as discapacidades que non son físicas, que non son visibles, están asociadas sempre a unha limitación no desenrolo cognitivo, non? Entonces, como fixose esa asociación durante moitísimos anos, penso que sale de aí. Sobre todo por desconocimiento de la discapacidad e desconocimiento de conocer a la persona. Entón, hai moitos tópicos que eu tiña escoitado sobre a discapacidade ou unha persoa con alguna dificultad que non son certos. Igual pensa que unha discapacidade é malo para todo, realmente son outro tipo de capacidades, non é unha discapacidade así. O topicazo que hai co TEA, que tiña que ser alguén solitario, e todo o contrario, unha nena que quere estar sempre rodeada de xente, de amigos, de familiares, de calquera cousa que a ella falle sentir ben ou tranquila ou cómoda. É como un intento de compensar, non? Como de darte a noraboa de é discapacitado, pero bueno, tonto non, mira, tan tonto non parece. Entonces, penso que é un intento desto, non? De facer algunha compensación mal enfocada. Credes que a linguaxe afecta? Sí, claro que hace daño, claro. Sobre todo para la persona que lo escucha, si lo entiende, realmente sí que hace daño. Incluso para los familiares tamén. Nos demás en un mesmo afecta en como nos sentimos co entorno, como nos relacionamos co entorno, porque coa linguaxe o que facemos é construir xustamente o entorno e relacionarnos con el, segundo como o construamos, como o comprendamos, será como nos relacionamos con el. Entonces, eu penso que é básico. 3 de decembro, Día Internacional das Persoas con Discapacidade.